¿Listos? ¿Listas? ¿Lista? Bueno, benvidas a esta sesión plenaria, a última do 2020, e para que cumplamos co toque de queda, se é posible, vamos a dar comezo canto antes. Dirixirme a vos no nome de Miguel para pedirvos disculpas que non pode estar aquí hoxe por unha cuestión personal, e tamén xa vos lo trasladamos que a baixa de Berta fai que tampouco estea hoxe acompañándonos en esta sesión plenaria, pero está Ana como secretaria, vou a chamar presencial porque a mí o de accidental non me gusta nada, que seguramente fará un excelente papel. Benvidos e benvidas a todos os veciños e veciñas que nos ven a través das redes sociais do Concello, do canal de YouTube, que poden presenciar o debate desta última sesión plenaria do ano. Arrancamos, pois, pleno número 13 do 2020, na súa parte de asuntos da convocatoria, parte resolutiva, a aprobación de actas de sesións anterior. Temos 3 actas. Vamos comezar pola primeira delas, a celebrada, pleno extraordinario celebrado 15 de outubro de 2020, na que estuvemos presentes todos e todas, a excepción de Ana Cristina, de Noelia e de Rubén. Algúnha obxección a esta acta ou algún apuntamento? Non? Votámola, pois? Votos a favor desta acta? Unanimidade? É que eu vin que levantou Noelia, pero bueno, entendo que a favor os que estivemos, abstencións os que non estivestes, Ana Cristina, Noelia e Rubén. Segundas actas, a celebrada en pleno ordinario nesta ocasión o 29 de outubro de 2020, asistencia 29 de outubro. Sí. 15 de outubro de 2020. Na primeira? Sí. Bueno, pero podemos engadila, a pesar de que sea... Perdón polo despiste. Si é unha pequena corrección, un número... Eu estou lendoas por orden, Joaquín. 15 de outubro, 29 de outubro e a terceira, o 17 de novembro. Claro, non, digo a do 15. Sí. Vale, entón na páxina 5, sí, no segundo párrafo, a segunda línea, aí figura 9.098.000 e serían 998.000. Hai un cero a maiores. É iso simplemente. Moi ben, pois queda recollido. Non fai falta que repitamos a votación. A segunda das actas entón, a do 29 de outubro. Algúnha consideración? Sí. Noelia? Nada, simplemente porque, como é público e tal... Noelia, eu pediríache que achegases o... máis que nada porque son gravados para logo a redacción da acta. Pídovolo a todos que vos dirixades ao micro porque a sesión queda gravada para despois que a redacción da acta sexa máis sinxela. Sobre todo, a ver, non é... Bueno, si podes chamar erro. Cando estás falando ti sobre o servicio de axuda ao fogar, dices, cando falo do precio do Concello, do prezo do... Cal é a páxina, Noelia? No lateral, no código de barras. Jolín, a decir eso. Sí. Mírala a ti. No. Aquí non me sale, perdón. Bueno, estás falando ti e dices, cando falo do prezo do Concello, é o prezo do Concello máis o que asumen os usuarios que en moitas ocasións depende da renta e o Concello aporta o 100%. O prezo do Concello é de 14,30 e o prezo da Xunta de 9,70. Digo porque pode dar, tal e como está, pode ser lugar a dudas de que o Concello aporta os 14,30, cando os 14,30 hai que restarlle os 9,70 da Xunta. Como moito o Concello aportaría 4,60. Queda recollida nesta acta a túa apreciación, pero non podo cambiar unhas declaracións que fixen, aínda que non sean interpretativas. Recollemos a túa apreciación, Noelia, pero non mudamos a acta. Vale. Despois abaixo, cando falades das cantidades, aí xa se... Si se votan contas, xa se pode apreciar, vale?
que pasa que simplemente iso. Sí, eu leí nesta tarde e vexo que na segunda parte queda perfectamente claro que a primeira sexa un pouquiño máis liosa, pero bueno, facemos esta anotación do que acabas de comentar e non é preciso mudar a acta, xa queda recollida nesta. Votamos entón esta acta. Votos? No, eu teño unha apreciación na Alex? páxina... Sí, na páxina 28... Espera, que... Agora perdino. 28, sí. 28, cando no 1, 2, 3, 4, 5, 2, no sétimo parágrafo, cando falan da Lei de Normalización Lingüística de Galicia, non sei se foi que me li nese momento o que está máis recollido, aparece que está aprobada no 1990, cando foi aprobada no 1983. Bueno, que é simplemente esa puntualización. Non é unha corrección, é unha puntualización. Pois puntualización. Ok. Algunha máis? Votos a favor desta acta? Ahora sí, unanimidade. E a última delas, a celebrada tamén en sesión extraordinaria, 17 de novembro do 2020, na que asistimos todos a excepción de Ángela e de Ana Cristina e que ademais excusaron a súa asistencia presentando motivos laborais. Algunha apreciación? Moi ben, votos a favor. Abstencións de Ana Cristina e Ángela. Aprobada esta terceira acta. Seguimos adiante ca parte resolutiva, no punto 2, expediente 313/2020, proposta de altas e de baixas de inmobles para a rectificación do inventario municipal de bens e dereitos. Vai defender este punto a concelleira de Urbanismo, Verónica. Boas tardes a todos e a todas, tamén a veciñanza que nos sigue dende as súas casas. Traemos aquí pois o que é a actualización do inventario de camiños e bens municipais. Decirse antes de comenzar que tal como xa se expresou na comisión informativa, hubo unha proposta despois modificada porque un dos camiños non iban un das propostas que se traía levaban un procedimento distinto ao pleno e agora nos demos conta esta tarde que ao xenerar o certificado da comisión informativa se xenerou automáticamente polo xestiona dende a Secretaría con esa proposta anterior, co cal quería que quedase reflexada, xa está para modificar, pero bueno, estas cousas que ao xenerar automáticamente informes se dan. Dito isto, os camiños que traemos en primeiro lugar un camiño con referencia catastral que indica, non las vou a ler, son números moi largos que indican a proposta xa, que é un camiño solicitado, unha modificación para incorporar a un camiño ao inventario municipal de bens que é solicitado por María Ángeles González e outros, é dicir, Luís Correa González, Rosa González González, Faustino Martínez Alonso, Dolores Pérez Lorenzo, Emilio González Fernández e Juan Castiñeira Martínez. É un camiño situado en Soutelo, no lugar de Casal, pídeno todos os lindantes. Esta solicitude leva tempo xa, é do 24 de 2019, decir que o que se fixo, o que se tomou a decisión desta vez para actualizar o inventario en lugar de traer un camiño cada vez ou unha incorporación dun terreo cada vez que se solicita ou cada vez que hai que eliminalo, facer unha sola revisión anual. O segundo que traemos é unha parcela sobrante que está situada no barrio de Casar, na parroquia de San Xurxo, decir, co anterior consta con informe favorable do técnico municipal. Este de Casas vai sendo que o sobrante donde se fixo o bombeo do saneamento este último que fixemos con fondos do Concello, quedaba unha parte sin registrar, sin terreno municipal. Falouse que tamén coa lindante o que se trae esa incorporación desa parte, tampouco trae problemática ningunha añadida.
O seguinte que traemos é o lugar da Costa en Altamira, parroquia de Santa María de Salceda, que linda o sueste coa estrada de Pegullal, consta tamén de informe positivo, e é incorporar ao inventario municipal esta parcela que estaba, que non aparece como pública e hai que pasalo ao inventario de bens. O seguinte que traemos, pasamos o que pide a comunidade Monte Veciñal e Mancomún, o que lle chaman a parase de Regueira das Covas, no barrio de Pantel, na parroquia de Parderrubias. Esta é unha petición da comunidade de Montes, consta no expediente informe favorable, e, bueno, é unha petición que nos fai a comunidade de Montes, que se había recollido no inventario municipal esta superficie, que despois, ademais, unha vez que foi limpia e ademais por eles, pois estaba claramente estaba moi claro que pertenecía, que había que quitala, e o traemos tamén aquí a pleno con todos os informes favorables e demais. E, por último, temos o que é o camiño de Zudres no barrio da Revolta, parroquia de Parderrubias, que se trae a pleno pois para retirar tamén do inventario municipal, solicitan a baixa do inventario municipal, todos os lindantes, que son 3, o solicitan porque este camiño foi feito por eles, é de titularidade privada, incorporouse no seu día e agora piden que se retiren. Estes son os que traemos para a actualización do inventario. Decir que unha vez aprobados, se ten a ben aprobar neste pleno, pasaría a abrirse un período de información pública de 20 días hábiles, contados a partir da publicación no boletín oficial, no que se recollerán as alegacións, no que hai posibilidade de presentar alegacións, que de darse ese o caso, pois tendrían que ser resoltas tamén a través de acordo plenario. Se tedes alguna preguntiña. 5 minutos. Gracias. Moi ben, pois quenda de palabras, Partido Popular. Boas noites aos presentes e aos veciñas que nos siguen polo canal de YouTube. Con respecto ao que acaba de decir Verónica, os camiños, entendemos que os informes son positivos, nos tamén. Decir que, o camiño que sí ten un pouquiño de complexidade como tal é o camiño de Zudrés, porque, pero no informe técnico queda claramente aportada a documentación como é a parcelación, a segregación, donde para nada existe na parcelación ese camiño interior. De feito, na parcelación vírase claramente como se busca a distribución das parcelas para buscar os 8 metros de frente aos camiños públicos, aínda máis que son os 4 propietarios das parcelas os que exixen que se saque do inventario municipal, polo que tanto que sería este o camiño en sí un pouquinho máis complicado, pero entendemos que todo está ben. Solo alegar que, xa na comisión e agora acabar de transmitir que a intención deste goberno é de facer cada ano a regularización deses camiños. Desde o noso punto de vista, iso pode crearlle certos perxuicios a algúns veciños no sentido de que, imagínate, que dámonos conta que convertir un camiño público dalle uns certos dereitos que antes non tiñan, para a obtención de licencias, máis cousas. De feito, no que traemos hoxe a pleno, hai camiños, hai solicitudes de inventariar de fai un ano e outros de final de ano. E créase, pois, ese espectro tan amplio dun ano pode orixinar, pois, trabas burocráticas a persoas. Nada máis, pola nosa parte, o voto vai a ser a favor. Gracias.
Bueno, sí, é verdade. Verónica, deixasme que lle dé a palabra a Alex e despois... No, Por seguir un orden nada máis, despois xa che dou a ti a palabra despois de Alex. No, Gracias. Simplemente aclarar que, bueno, que a proposta de actualización de inventario municipal de camiños que explicou perfectamente a compañeira Verónica, a concellera de urbanismo, que conta cos informes favorables, por lo tanto, bueno, a nosa posición vai ser favorable. Adiante, Verónica. Simplemente por puntualizar o que dice o compañeiro do Partido Popular, en certo modo ten razón no que son en cuestións de licenzas e demais. Por suposto, se hubiera algún camiño que afecta a ese tipo, pois se traerá. Mais que nada, eu me refería pois a regularización deses trozos municipais. O que estamos facendo ahora, espazos municipais que mellor quedaron de alto ou de baixa, como pode ser o da Costa de Altamira ou de Casás, ou incluso pois estes temas da Comunidade de Montes que son regularización, pois eses se poden facer perfectamente nun bloque para non estar tendo que modificar, non por modificar, é que isto leva un procedimento que despois hai que actualizar o inventario cada vez que se trae e por trámite administrativo, pero por suposto non vamos a gravar con ese tipo de decisións a nadie que se vea afectado por iso. Sí, podedes utilizar a vosa segunda quenda de intervencións. Adiante. Como falamos na comisión, claro, agora estamos agrupando todo, non? Un paquete donde só vai haber unha posibilidade de votación. O que pasa? Que pode ocurrir, xa vos los expliquei, pero bueno, creo que conste en acta tamén no pleno, que iso pode ocurrir de que haya algún camiño no que, pois, o camiño ou resalido ou algo nese sentido que nós non estamos de acordo. Entón, condiciona o resto que se mete no grupo a votación de en sí. Comprendedes o que vos digo, verdad? Que foi o que transmitín tamén xa na comisión. Por lo tanto, a única opción que entendo eu é anticipar a documentación previo ao pleno por se hai que separar. Simplemente puntualizalo. Gracias. Sí, eu solo matizar unha cuestión que a mellor por operatividade sí que se pode facer dous bloques, un de bens e outro de camiños, para que non se teñan que votar en conxunto. Si ben é certo que a final de ano que se fai un resume de todos os camiños e resalidos anuais, por unha banda se estudiarán os camiños de forma individualizada, si se poden levar con anticipación a unha sesión plenaria, porque sabemos que pode causar certos perxuicios, se fará. E, por outra banda, eu creo que sí se debe dividir en dous blocos precisamente porque se unha proposta non estamos totalmente de acordo con ela, suporía ou non votala, porque van todos incluídos, ou mudar a proposta e facer propostas individuales. Por lo tanto, bueno, estudiaremos cal sexa a mellor fórmula posible. O que si entendemos e tiñamos claro que a final de ano tiña que vir un resumen total dos camiños e das parcelas que se incorporan ou se dan de baixa ao inventario. Non sei se queres decir algo máis, Verónica. Simplemente que, como xa comentamos tamén na comisión, aínda que hoxe se dera o caso que xa na comisión pois estábamos de acordo todos e non hubiéramos modificado, tal como nos informara a secretaria, pois sí que se podría, pois de non estar de acordo en algún dos puntos, retirar ese da iso e votar o resto en conxunto. Iso estaba falado e asesorado por o Departamento de Secretaría. Pois se non hai ningunha aclaración máis, paso. Joaquín, sí? Realmente as quendas estaban agotadas, pero outra deferencia de poder darche a palabra para que digas... É para manejar polo sentido do voto, dado que nun dos camiños pois teño vínculo de afinidade cun dos solicitantes, pois voume abster. Eu ia a ler a proposta na súa parte de acordo, pero igual que Joaquín xa o manifestei en comisión informativa, eu tamén teño vínculo familiar con un dos solicitantes e, polo tanto, voume abster. Xa o dixen na comisión, tiña a garantía na comisión de que saíra adiante, creo que teño a garantía nesta sesión plenaria de que saia adiante. Dende logo, se a miña abstención non se producira a saída adiante deste punto, non causaría perxuicio o resto dos solicitantes e tendría que facer valer o meu voto a favor, pero se me permitides vou facer froito da coherencia que creo que debo manter, vou a absterme.
Leo entón aos puntos da proposta. Primeiro, aprobar o recoñecemento como bens de dominio público para a súa inclusión no inventario de bens e dereitos municipais os seguintes inmobles. Primeiro, camiño con referencia catastral que aparece na proposta de 268 metros cuadrados de superficie, sito en Casa de Soutelo. Segundo, sobrante da parcela catastral que aparece na proposta, cita no barrio Casás, parroquia de Sanxurxo. Terceiro, parcela catastral, número que aparece na proposta de titularidade municipal, segundo padrón de rústica do Concello, cita no lugar da Costa en Altamira, parroquia de Santa María de Salceda, lindando polo vento sueste coa estrada de Puegullal. Segundo, rectificar a inclusión no inventario de bens de dereitos municipais por non ser considerados de dominio público os seguintes inmobles. Primeiro, superficie clasificada como monte veciñal e man común dentro do inmoble inventariado como paraxe da Regueira das Covas, o barrio de Pantel, na parroquia de Parderrubias. E segundo, camiño de Zudres, sito no barrio da Revolta, parroquia de Parderrubias, por ser de titularidade privada. Terceiro, abrir un período de información pública de 20 días hábiles contados dende o seguinte a publicación deste acordo de aprobación inicial no Boletín Oficial da Provincia de Pontevedra. Cuarto, si se presentan alegacións, serán resoltas en novo acordo plenario. De non presentarse, tramitarase o correspondente expediente de rectificación do inventario municipal de bens e dereitos para proceder a dar de alta, baixa os sinalados inmobles. E quinto, notificar este acordo aos interesados e interesadas. Votos a favor? Abstencións? Sai adiante, pois, este punto. E pasamos ao seguinte punto da orde do día, na súa parte resolutiva, que é o expediente 2910/2020, declaración da Festa dos Callos de Salceda de Caselas como festa de interese turístico de Galicia. E esta proposta vai na defender o Concelleiro de Cultura, Álex. Sí, boas noites a todos. Bueno, neste pleno traemos aquí a aprobación da solicitude da Festa dos Callos de Salceda como festa de interese turístico de Galicia. Bueno, foi xa no ano 2017, presentouse unha anterior proposta, foi aprobada por este pleno, e esa, bueno, fixe esa solicitude o Consello de Turismo e viu denegada. Nesta ocasión volvimos a retomar o tema e presentamos unha nova solicitude. Bueno, a memoria, como pudestes comprobar no expediente, unha memoria bastante completa. Consta de, en total, creo que son sobre máis de 330 páxinas, e onde se recolle pois todos os puntos que digamos que no pleno do Consello de Turismo e a Lei de Festas de Interese Turístico pois reclama, non? A verdade é que foi un traballo bastante laborioso, pero que se puido aproveitar de moito traballo que xa estaba feito do ano 2017, non? Na anterior memoria que preparara a anterior concelleira de Cultura, Teresa Pérez. O traballo nesta ocasión, pois, bueno, foi a cabo, levouse un pouco coordinado entre eu como concelleiro de Cultura, Lucía como concelleira de Turismo, Loli como alcaldesa, e foi elaborado por unha empresa, digamos, que está bastante especializada en turismo e que xa conseguiu pois levar adiante declaracións de interese turístico de outras festas. Tamén para a elaboración desta memoria contouse ca colaboración de moita máis xente que bueno, tamén quero deixar constancia do agradecemento desa colaboración, non? Distintos empregados municipais que colaboraron durante todos os anos do 1993 que se leva celebrado a festa, e tamén, que teño a lista para non esquecerme, por se acaso, bueno, tamén quero, evidentemente, a colaboración das empresas externas como Frigologro, que tamén colaboraron na elaboración, e, sobre todo, tamén quero agradecerlle o labor que fixeron os ex-concelleiros e ex-alcaldes da corporación na elaboración desta memoria, non? Colaboraron tanto Teresa Pérez, a anterior concelleira de Cultura, e Marcos David Besada Pérez, o anterior alcalde do Concello de Salceda, e tamén, pois, Jaime Rodríguez Carreiro, o anterior concelleiro de Cultura, e José Manuel Fernández Rodríguez, co ex-alcalde do Concello de Salceda, que ademais son
foron os impulsores da festa alá polo ano 1993. Xa na comisión nos pedistes que se incorporara o expediente o informe do Pleno do Consello de Turismo de Galicia, de data de 17/12/2018, incorporouse o expediente onde se pode ver as razóns que, bueno, a vista non eran tantas para a denegación, e non se puido presentar por unha cuestión técnica incluir digamos que o orzamento, o prezo que tamén o solicitastes, pero xa volo aclaro aquí que o custo desta memoria foi de 1.550 euros. E en principio nada máis, se tedes calquera cuestión que aclarar, pois estou a vosso dispor. Moi ben. Partido Popular? Boas noites a todos e moi boas noites tamén aos veciños e veciñas que nos acompañan hoxe de forma virtual neste último pleno do ano 2020. A verdade é que sí que concordo contigo, Alex, é unha memoria extensa, pero é unha memoria completa. É unha festa gastronómica que ten unha gran importancia para os salcedenses e tamén para exaltar así un produto que está arraigado a Salceda e os salcedenses dende hai décadas, ademais de que, como expón esta memoria, de ser declarada esta festa como interese turístico, sería a primeira deste produto en Galicia, a primeira relacionada cos callos en Galicia. Como pon a memoria, unha festa ou máis ben xa é unha tradición para o noso pobo que se ven celebrando o primeiro domingo do mes de setembro desde 1993 e desde ese entón o Concello seguiu apostando por esta festa de forma ininterrumpida durante 27 anos ata o atípico ano 2020. Unha festa que se leva a cabo, como dixeches, de gran importancia resaltar coa colaboración de toda a veciñanza, con colaboración de diferentes asociacións, voluntariado que fai unha dura tarefa desde primeiras horas da mañá embolsando, tamén desde agradecemento a toda a hostelería pola súa colaboración, ao tecido empresarial a través da Asociación Acisa, outras asociacións salcedenses que colaboran en diversas actividades que discurren durante toda a semana e mesmo ese día de celebración. Pese a que, como dixen, é unha memoria bastante extensa e completa, queremos facer algunhas puntualizacións, xa que consideramos que hai un par de erros que deberían subsanarse, como é na páxina 26, na que se fala de distintas asociacións ou colectivos que montan diferentes postos na praza. Falades dun posto de comida e bebida da Comisión de Festas de Parderrubias, cando en realidade a costume ou a tradición, digamos, é que o posto que se coloca na praza de comida e bebida é da Comisión de Festas da Concepción. En este caso consideramos ou que se poña o que é a tradición, que é a Comisión de Festas da Concepción, ou que non se sinale unha comisión de festas dunha parroquia concreta, basicamente polos diferentes enfrontamentos que pode considerarse con diferentes parroquias. Iso por un lado. Na páxina 85 tamén resaltades os cafés bares de Salceda, donde incluídes Cafetería Pastelería Panalia, cuxa dirección é Doutor Zunzunegui número 11. A día de hoxe, esa cafetería, pastelería é inexistente, corresponde a que temos aquí ao noso carón é La Marujita. Esta memoria está publicada en novembro de 2020. Esta cafetería, a verdade, que non é un establecemento recente para esta equivocación. Continuando tamén, digamos que, como dixo Alex, engadistes o informe no que se considera desfavorable a tramitación da Festa dos Callos de interese turístico por 4 razóns, as cales me parece interesante destacar. Unha delas é sin acceso de facilidade de acceso, no que non se observou sinalización ou indicación ninguna da celebración da festa nin da súa localización no Concello, non había ningún cartel que anunciase que ali se celebraba a Festa dos Callos. Outra das puntualizacións é, ao tratarse dunha festa que ensalza un produto gastronómico, non existe manifestación ou acontecementos que fagan revivir costumes e tradicións populares.
A terceira é no que respecta á calidade dos actos que configuren a celebración e como actividades complementarias. Na contorna da festa só había xogos tradicionais, infantís, postos ambulantes e artesanía. E outra das razóns polas que se tramita de forma desfavorable a Festa dos Callos de interese turístico en Galicia é a falta de creatividade e innovación na celebración do evento máis aló da degustación dos callos. Esta memoria en realidade é unha memoria histórica na que se fai un repaso do que foron a Festa dos Callos desde o 1993 ata a actualidade. Sin embargo, se fora unha memoria soamente histórica, non tería moito uso de razón en encadrar estas puntualizacións que se consideran desfavorables. Sin embargo, sí que facedes... Cumpliuse o teu tempo xa, pero remata. Sí, xa remato tamén, sí que facedes unha puntualización do que vai ser diferentes puntos para engadir na edición 2021, en que incluídes bolsas de papel e outras puntualizacións. Entonces consideramos importante que, ademais, se engadides estes puntos para a edición 2021, que, por suposto, engadades estes puntos que consideraron desfavorables e que, de non ser correxidos, van considerar novamente desfavorable a Festa dos Callos como declaración de festa de interese turístico. Logo continúo. Moi ben. Verónica? Bueno, eu, pola parte do Partido Socialista, pois simplemente a defensa a fixo o compañeiro de Cultura pola parte do equipo de goberno, simplemente sumarme a todos os agradecementos tanto que fixo o compañeiro de Cultura como os que fixo a compañeira do Partido Popular. É verdade que é unha tradición xa en Salceda esta Festa dos Callos, continuouse con ela desde que naceu, independentemente do equipo de goberno que houvese despois, co cal estamos todos hai unanimidade en como que esta festa é importante que sexa declarada de interese, non? En canto, bueno, responderá o Concelleiro de Cultura ás propostas que fai o Partido Popular, pero pola nosa parte, pois, unirnos plenamente. Esperamos que desta vez teñan a ben facer as consideracións necesarias para que isto sexa aprobado e pouco máis. Sumarme ao que comentou o Concelleiro. Moi ben, segunda quenda. Alex, tes 3 minutos. Sí, pouco máis. Perdón. Nada, pouco máis que aclarar. Sí, o tema da Comisión de Festas de Praderubias que se puxo foi porque foi anterior ano e era por pôr un exemplo, pero evidentemente non se fixo con gana de crear rivalidade, que sabemos que non hai esa rivalidade entre parroquias, ni moito menos. Todos xeitos, bueno, si así se pode completar máis, engaderáselle tamén sin ningún problema esa apreciación. E despois, respecto o que comentabas da denegación, das 4 razóns polas que denegaron a festa no ano, da memoria 2017, que dices que non vai recollido na nova memoria. Sí que vai recollido, o sea, porque ao final, son apreciacións que como ben podes ver no informe, fixo como lle chaman, a comisión, non me acordo como lle chaman, a delegación técnica, perdón, da comisión de informes. A primeira referencia, facilidades, non se observou sinalización ou indicación ninguna da celebración da festa ni da educación ao Concello. Sí que, evidentemente, son elementos que no posterior teránse en conta nas seguintes celebracións. Respecto á calidade dos actos que configuren a celebración, onde dice que só había xogos tradicionais infantis e algún postos ambulantes de artesanía, na memoria xa vai máis que xustificado que realmente eles refírense ao momento a ese momento de domingo que estaban aquí, pero a Festa dos Callos non só é o domingo, sino que se desenvolve durante toda a fin de semana, onde sí que hai moitas actividades culturais. Respecto a elementos creativos e innovadores, xa incluímos tamén na memoria diferentes elementos creativos que se desenvolveron con anterioridade, incluso no ano 2018 e 2019, que son posteriores á memoria, e outras melloras que se teñen previsto realizar en edicións seguintes. Algúnas delas intentáronse facer este ano, non pudemos facelo, pero sí que se fará nos vindeiros anos. E outra das cuestións que botan para atrás esta declaración é que non se observou sinalización de zonas de aparcamentos para a festa. Salceda conta con
14, se non me equivoco, aparcadoiros públicos sinalizados durante todo o ano. Creemos que con que estean sinalizados durante todo o ano tamén valen para o fin de semana da Festa do Callos. De todos modos, na memoria vai claramente reflexada eses aparcamentos, e tamén entre as ideas de novos anos que tamén se pensaba facer neste 2020 é de intentar, dentro do que poidamos, habilitar novos aparcamentos para a festa. E creo que nada máis, creo que che respostei as dúbidas. Ana Cristina, segunda quenda de 3 minutos. Sí, pois como dicía, que xa que se engade un apartado na que se fala da edición 2021, pois intentar, como dicía, Sales, corrixir os erros polos que se considerou desfavorable a tramitación da Festa dos Callos de interese turístico en Galicia, porque considero que por unanimidade todos estamos de acordo en que queremos que a Festa dos Callos, a nosa tradicional Festa dos Callos, sexa considerada de interese turístico, xa só pola tradición, pola hostelería, polo turismo, por todo o que considera e o que conleva esta tramitación para o noso concello. Como dicía, tamén recordade de corrixir o do Café Bar La Marujita, porque considero que é importante a apreciación, xa que esta cafetería inexistente desde fai anos. En este caso, pois simplemente rematar con que todo sexa favorable para que podamos disfrutar da nosa primeira festa de interese turístico. Algunha cuestión máis? Eu só quero engadir a modo de curiosidade, a verdade nos sorprendeu, que a delegación técnica que fai o nomeamento de festa de interese turístico, polo menos a evaluación, a primeira vez que cursou visita a unha festa foi a nosa. Ata entón non se cursaban este tipo de visitas. Bueno, como curiosidade, simplemente. Eu creo que esta proposta que se presenta é unha proposta ambiciosa. Quedounos alguén atrás por darlle as gracias, Beatriz Gil, de Pasaporte Rural, que nos entregou este completísimo traballo, que ademais me consta que lle puxo moita vontade, moito corazón, ademais de profesionalidade. Darlle as gracias a ela, estou segura de que esta vez o vamos a conseguir, e o agradecemento que fixeron xa Verónica, Alex, e que seguro que estamos todos de acordo. Dende o primeiro momento que chamei aos exalcaldes, tanto a Marcos como a Chicho, a verdade é que todo foron facilidades e se prestaron a colaborar dende o primeiro momento. Isto foi un traballo de todos e agardamos que o resultado sexa iso, conseguir esta festa de interese turístico para a Salceda, que será a primeira, e agardamos que non sexa a última, porque tamén vos anticipamos que estamos traballando na festa de interese, como non podía ser de outro xeito, do Entroido. Así que agardamos tamén traela pronto a esta sesión plenaria. Paso entón a lervos a parte de acordo desta proposta. Primeiro, solicitar a declaración de Festa dos Callos de Salceda de Caselas como festa de interese turístico de Galicia, conforme regulado no decreto 4/2015, do 8 de xaneiro, polo que se regula a declaración de Festa de interese turístico de Galicia. Segundo, aprobar a memoria explicativa que será chegada para a devandita declaración. Terceiro, notificar o presente acordo á Axencia de Turismo de Galicia xunto coa documentación preceptiva establecida no artigo 11 do decreto 4/2015 do 8 de xaneiro, polo que se regula a declaración de festa de interese turístico de Galicia por medios electrónicos. Votos a favor desta proposta? Unanimidade. E seguimos adiante cos asuntos da convocatoria. Punto 4. Expediente 2889/2020, denominación de dúas novas vías públicas. Se defende este punto a concelleira Lucía. Ben, boas tardes a todos, a todas, a veciñanza que nos ve tamén nas súas casas a través das redes sociais e da páxina web do Concello. Esta proposta de denominación, creación de dúas novas rúas, hai que contextualizala, enmarcala dentro do traballo de revisión da numeración que estamos levando a cabo. Como ben sabedes, a través do Plan Concellos, un dos proxectiños que se solicitou foi o traballo de revisión da numeración do Concello. Pretendemos con este
este traballo, pois, bueno, unha actualización, hai moitos anos que non se actualiza e se unifica o criterio á hora de enumerar. Pretendemos que sea un traballo pois, que quede a medio longo plazo, que sente as bases e estableza criterios a medio longo plazo, e tamén pois, resolver algúns problemas que algúns barrios, non tanto no casco urbano, pero sí algúns barrios viñan sufrindo e que se traducía sobre todo en problemas co servicio postal, de correos e con paquetería. E, bueno, esta revisión pretende un pouco ordenar e reorganizar todas estas cuestións. Este traballo se complementa con unha segunda fase que tamén foi solicitada ao Plan Concellos, que é a colocación posterior da plaquiña, para que o traballo previo non caia en saco roto, quedando a decisión de cada un dos veciños e veciñas poñer un novo número, non poñelo dun xeito ou poñelo doutro, pois xa será tamén o Concello, unha vez que se aprobe e se notifique a cada un das persoas, pois poñeremos tamén nas vivendas unha plaquiña que recolla o número e o nome de rúa ou do barrio. E creemos que así quedará, ademais de estéticamente uniforme, pois tamén ordenado e que solventaremos moitos deses problemas. Ceñíndonos á primeira parte, ao tema da revisión, está prácticamente rematado xa a parte do casco urbano. Nas próximas semanas poñerémolo a exposición pública e se notificará tamén aos veciños que lle modifique, que en realidade no casco urbano son bastante poucos, pero para completar este traballo, antes desa fase, como último paso, pois temos que crear dúas novas rúas que en realidade están físicamente creadas e están xa así nombradas, pero non están dadas de alta nos organismos correspondentes e pois é competencia deste pleno facelo así. As rúas son a Rúa da Pedra, que sería o vial que comeza na rotonda de Correos, na intersección entre a Avenida de Galicia e Rúa Vigo, aquel tramiño hasta o límite do núcleo, despois xa sería, dali en diante, Barrio da Pedra, e o outro é o Parque Raíña da Gonta, que sería a rúa, por chamarlle rúa, a parte interna. Ali hai algúns baixos interiores, e, bueno, o correcto neste momento, ou non estar esa rúa, sería que utilizasen o nombre da rúa a que pertence o edificio, e si é certo que, bueno, pois causa algunha dificultade que utilicen a rúa Rosalía ou a rúa Tilbe Adrio cando o baixo está accesible por outra rúa, e, bueno, pois para evitar eses problemas. En canto aos nomes, consideramos que xa non había debate nin dúbida, porque, bueno, a Rúa da Pedra incluso ten a plaquiña co nome ali, e, bueno, é o que se está usando xa pola veciñanza, ali hai un portal de un edificio, e no Parque Raíña da Gonta o mesmo, algúns baixos interiores que ali xa veñen utilizando esa dirección. Entón, nada, considerábamos que, bueno, non teñen moito debate nin o nombre nin a creación en sí desta rúa. Gracias, Lucía. Primitivo, adiante. Gracias. Estamos totalmente de acordo tanto de registralos como co nombre que coa necesidade. É así. Sobre o proxecto que se vai a facer co Plan Concellos, sobre o poder ordenar os números, creo que é unha moi boa idea, que eses cartos que se empleen aí van a ser cartos ben empregados, porque, sen lugar a dúbida, optimizará moitos servizos. O que ti decías, correos, mensaxería, tamén o que pode ser máis importante, por exemplo, cantas veces miramos unha ambulancia dando voltas por Barrio da Presa, número 7, que non ten nada que ver con onde está o número 8. É unha barbaridade. Quero dicir, si é certo, bueno, por o meu coñecemento, que, por exemplo, no entorno de Vigo isto xa está todo ordenado, Mos xa ten camiños, un tipo o sea, unha organización dos camiños e dos números das casas de forma coherente. É importante que esa CEDA tamén se faga o mismo. Xan solo porque iso despois conlevará a que a nivel de Google será moito máis fácil ubicar os domicilios. Co paso do tempo, ubicaránse solos. Estamos totalmente de acordo. Verónica.
Bueno, pola parte do equipo de goberno se defendeu a compañeira Lucía o tema, pero simplemente engadir pois que eu creo que os camiños si están ordeados, co inventario municipal de camiños, si o problema témolo na numeración e sobre todo tamén pois na sinalización dos barrios. Creo que estamos todos de acordo, toda a corporación niso. Creo que no que o tema que atanlle a este punto, pois tanto no que o nome como engadilos e demais non ten ninguna outra complexidade, estamos totalmente de acordo. E, bueno, o proxecto, pois, tal como dice o compañeiro do Partido Popular, pois ordenará algo que a verdade causaba moitos problemas e, sobre todo, pois, problemas de índole, por exemplo, urxente, como que comenta o compañeiro. Polo demais, nada, totalmente de acordo coa proposta que se trae aquí hoxe. Non sei se queredes facer uso da segunda quenda. Pois entón paso a lervos a parte de acordo da proposta da alcaldía. Primeiro, aprobar a proposta de denominación das seguintes vías públicas: Rúa da Pedra, o vial que dá comezo na rotonda de intersección entre a Avenida de Galicia e a Rúa Vigo e que remata no límite do casco urbano, Parque Raíña Aragonta, o vial que bordea o parque co mesmo nome, que ten comezo e remate na Rúa Coruña. Segundo, notificar o presente acordo ao Instituto Nacional de Estadística, Catastro, Rexistro da Propiedade e a Sociedade Estatal de Correos e Telégrafos. E terceiro, dar difusión do cambio de denominación a través dos medios de comunicación local. Votos a favor desta proposta? Unanimidade. Seguimos adiante co punto quinto desta parte resolutiva, expediente 2980/2020, moción para a construción da senda peonil e ciclista na PO 411 ao seu paso pola parroquia de Parderrubias. Leovos a moción e logo procedemos ao seu debate. Exposición de motivos. Dende o ano 2016, a Xunta de Galicia estivo a traballar no proxecto de construción de itinerario peonil e ciclista na PO 411, o seu paso pola parroquia de Parderrubias, que suporía a mellora de seguridade viaria entre o casco urbano e o IES Pedrarrubias, nunha zona actualmente moi perigosa para o tráfico peonil. A iniciativa foi aprobada pola Administración Autonómica o 7 de marzo de 2016 dentro do Plan de Sendas de Galicia para o fomento da mobilidade sostible. 8 das 9 sendas aprobadas entón foron executadas, quedando tan só pendente a de Salceda de Caselas. Dende o inicio da redacción do proxecto, a Xunta incorporou no mesmo varias peticións feitas dende o Concello despois de manter diversas xuntanzas cos colectivos veciñais de Parderrubias. Incorporación de varios tramos de saneamento, incorporación de entradas a diversas leiras, prolongouse a senda ata a entrada do IES, remataba no cruce, e recolléronse tamén melloras na rede de abastecemento de auga da traída parroquial. En marzo de 2018, Concello e AXI mantiveron unha xuntanza na que, por parte de Francisco Menéndez, se estableceu a data probable de execución do proxecto no segundo semestre de 2018. O mesmo Francisco Menéndez, en abril de 2019, nun escrito enviado ao Concello, recoñecía que non se levara a cabo o proxectado e que calculaba que a licitación se levaría a cabo a mediados de 2019. Pero non foi ata setembro dese ano cando se citou as persoas afectadas para xestionar as expropiacións precisas, asinándose tamén as actas de ocupación por parte da alcaldesa Loli Castiñeira os días 17 e 18 dese mes na Casa do Concello. O 29 de novembro de 2019, a AXI recibiu a xunta directiva da Asociación de Veciños e Veciñas de Parderrubias para falar de diversos temas relacionados coa senda, negando a posibilidade de que asistise tamén a alcaldesa a esa mesma xuntanza, tal e como se tiña solicitado dende o Concello e por parte da propia asociación. Tamén, a dirección da AMPA e do IES Pedrarrubias teñen amosado a súa preocupación pola falta de seguridade no vial, polo que transita parte do seu alumnado, conscientes de que este proxecto sería unha boa solución ao problema. Se a isto lle engadimos o momento de pandemia que estamos a vivir, fai que a senda resulte aínda máis importante
como alternativa ao transporte escolar nas zonas máis cercanas ao IES, garantindo deste xeito uns desplazamentos seguros e lonxe de aglomeracións de persoas. A día de hoxe, o proxecto segue sen licitarse e nada se sabe formalmente dos posibles avances, salvo polas novas que chegan a través de prensa. Nin consta ningún tipo de comunicación ao Concello sobre o mesmo. O Concello solicitou o pasado mes de novembro, de novo, unha reunión urxente na que se informase da situación do proxecto e da previsión de prazos para a súa execución. O proxecto de orzamentos da Xunta de Galicia para o ano 2021 recolle unha partida de 6.814.300 euros para a construción de sendas peonís e ciclistas, cun 40% de dito orzamento reservado para actualización na provincia de Pontevedra. Sen embargo, non se especifican as actuacións concretas, polo que se descoñece se a senda da APO 411 é unha das consignadas. Por todo o exposto, os grupos municipais de Movemento Salceda e PSOE propoñen ao Pleno da Corporación Municipal de Salceda de Caselas a adopción dos seguintes acordos. Instar a Axencia Galega de Infraestructuras a construción da senda peonil e ciclista na APO 411 o seu paso pola parroquia de Pardarrubias canto antes, tendo en conta que é a única pendente de executar das aprobadas no ano 2016, e dar traslado do presente acordo á Axencia Galega de Infraestructuras e á Consellería de Infraestructuras e Mobilidade da Xunta de Galicia. Unha vez leída a moción, procedemos ao seu debate cunha das primeira das quendas de 5 minutos. Tivo adiante cando queiras. Estamos totalmente de acordo. Perfecto. Listo? Verónica? Bueno, pois pola nosa parte tamén é unha moción que traemos conxuntamente aos dous partidos que formamos o equipo de goberno, co cal, bueno, é verdade que o proxecto pode ser mellorable, pode cadrar que sería mellor polas dúas beiras da carretera para que non houvese agravio entre un lado e outro, etc. Pero é verdade que é moito mellor ter este que non ter ninguna, co cal estamos totalmente de acordo co proxecto. É verdade, como os dice a propia moción, que se engadiron novas, bueno, que aceptaron algunhas das propostas que tanto o Concello como os veciños e as veciñas dali solicitaban, pero hai outras tamén sin incluir, que non sei se van a ter a ben incluir algunha máis no momento de desenvolver o proxecto ou non. Eu pediría que bueno, que ese asunto fai e ten esas posibilidades de engadir algunhas melloras máis, pois perfecto, se non, por suposto, benvida esta iniciativa, totalmente de acordo con ela. Alex, non che din a palabra porque pretendía defender eu o punto, bueno, simplemente decir o que xa recollemos na moción, non? Que solicitamos a construción desta senda peonil porque creemos que, bueno, é unha das obras máis importantes para Salceda. Fondos europeos, casi 900.000 euros adicados a esta obra, como digo, unha das máis importantes. Proxecto e, ademais, o importe das expropiacións a 94 propietarios e propietarias dos terreos. Múltiples beneficios, eu creo que os coñecemos todos. Primeiro, solucionar un problema histórico de seguridade dese treito. Veciños e veciñas usan a diario, tamén o alumnado do IES Pedrarrubias. Como decía tamén a moción, en situación de pandemia, ojalá contáramos xa con ese carril e permitir que os alumnos e alumnas máis achegados ao IES poideran desplazarse a él pois en bicicleta ou camiñando e sen ter que soportar moitas veces as aglomeracións do transporte público, que sabemos como é e como funciona. E, sobre todo, outra dos grandes beneficios, pois seguirá a promover e camiñando hacia a consecución de obxectivos da Axenda Europea 2030. Bueno, pois menos reducción de emisións, menos contaminantes, e eu creo que ese ten que ser o camiño e o obxectivo. Se o tiñamos claro antes, eu creo que despois desta pandemia quedounos clarísimo a todos e a todas. Nos últimos días, eu sí que teño que decir que a nova da licitación foi recibida a través de prensa,
Foi así como nos enteramos, non temos ninguna comunicación oficial, pero tamén é certo que o pasado martes, creo que foi día 15, o día 15 recibín unha chamada de delegación da Xunta anunciándome de forma esta vez oficial que o proceso de licitación arrancaba. E de feito contábamos que a visita de Marta Fernández Tapias o luns, tiña pensado chamarvos e convidarvos, pero onte mesmo me avisou da anulación desta visita. O proceso de licitación está en marcha e o que facía con esa visita é, bueno, pois públicamente manifestar ese comezo, non? Ese pasiño adiante. Eu quero agradecer o compromiso da delegada cando nos visitou e ademais desa preocupación por parte do goberno e desta alcaldesa se lle trasladaron moitas outras. Dixo que se preocuparía pola situación desta obra do carril cicloturista. Quero agradecer a colaboración de todo o tecido asociativo, a AMPA, o IES Pedrarrubias, a Asociación de Veciños e Veciñas de Parderrubias, e quero agradecer, pois unha vez escoitado activo, pois o apoio de todos os partidos políticos que formamos esta corporación. Temos claro que é unha obra sumamente importante e que o obxectivo é conseguir o que todos buscamos, mellorar a calidade de vida da nosa veciñanza. Polo tanto, non hai debate. Non sei se queredes facer outra quenda de intervencións e se non procedemos á súa votación, se vos parece. Votos a favor desta moción? Unanimidade, pois. Pasamos ao apartado B, actividade de control, a dación de conta de decretos dende o número 2020-1088 de 26 de outubro ata o número 2020-1293 do 11 de decembro. Algúnha apreciación? Se non hai ningunha apreciación, último apartado, rogos e preguntas, pero antes deste último apartado había unha moción presentada onte por Primitivo, concelleiro do Partido Popular, unha moción que antes de proceder á votación da urxencia e para saber de que versa, pois supoño que querrás ler, non, Primitivo? Non sei se se vota a primeira urxencia, despois utilizo xa os 5 minutos. Eu consultei a secretaria, primeiro debemos saber cal é a moción e logo votar a urxencia. Non, seguro que acabas pronto. Gracias. Ben, realmente, bueno, voy a intentar acortala. Trátase esta moción que presentamos, unha moción idéntica a unha presentada xa no 2016. En esencia o que buscamos é eliminar os bordillos delimitadores do carril bici que comeza na Escola de Música e que, bueno, está na Estrada Provincial 2501. Por resumir un pouco, esta moción compónse de 3 puntos. Un, antecedentes, onde apuntamos cronolóxicamente o recorrido plenario de solicitudes de actuación sobre o carril bici que leva presentando este grupo dende o 2015 e incluso de 2014. Despois, hai unha segunda exposición de motivos onde justificamos as causas que nos obrigan a insistir nesta retirada, porque tales como accidentes aparatosos en vehículos, dificultade no pedaleo no carril exterior do carril bici, e risco tamén, riscos maiores de maior gravedad para ciclistas e motoristas nese vial. Despois, na terceira parte da moción, o que falamos é dunha proposta, queremos aportar unha solución
e damos unha alternativa de sustituílos por bordillos, os bordillos por separadores de caucho e unha banda sonora, aparte de outras medidas que melloren a sinalización. Estas opcións que nos estamos dando son obtidas por proxectos actuais de carril bici, como o que se está facendo polo centro de Vigo. Ainda que a solución é si é evidente, nos propómola. Para rematar, simplemente decir que, bueno, por non lela toda, xa vos digo, simplemente decir que o que consiste é retirar os bordillos. Ben, douvos a palabra ou primeiro votamos a urxencia e logo douvos a palabra. Unha vez que sabemos de que se trata a moción, votamos a urxencia entón, votos a favor, unanimidade. Comezas ti facendo uso dos teus 5 minutos e despois paso ya a palabra ao resto de portavoces. Bueno, realmente é a exposición en sí da moción o que acabo de decir, o que quero transmitir ao grupo de goberno. Isto vai dirixido á Deputación de Pontevedra. A Deputación de Pontevedra é unha administración, en principio, sensibilizada coa seguridade viaria, ten en vigor o plan Móvese na rede de estradas que son da súa titularidade. Se a seguridade viaria é realmente unha prioridade para esta institución, ten que ser receptiva a este tipo de demanda que nos lle plantexamos, bueno, que intentamos plantexarlle desde o Concello. E, sobre todo, que nos dermos conta que isto que estamos presentándonos aquí debería de ter un custe cero po Concello. Digo isto porque apuntar que no decálogo de actuacións nas estradas provinciais, un decálogo que está na web da Diputación, indica que o Concello en sí solamente está obrigado ao cuidado e mantemento dos servicios urbanos. Vale? A Diputación en sí é a responsable do firme, da sinalización e das augas pluviais e do mantemento do pintado da carretera. Quero incidir que o anterior goberno de Marcos Besada non lle deu importancia a esta proposta que nos propuxemos, por iso estamos agora aquí de novo, non? Proba delo foi que no pleno ordinario do 28 de outubro de 2016 presentouse unha moción similar, igual, prácticamente, para mellorar o carril bici. Despois de que o goberno en aquel momento nos ninguneara, quero matizar isto porque entre calificala, entre será un rogo, será unha moción, nos entendíamos que era unha moción, acordamos nese pleno un acordo que vou a ler, esta acta do pleno do 28 de outubro. Solicitar dos servicios técnicos informe con respecto da competencia para poder facer melloras sobre o carril bici. Ben, a día de hoxe non se notificou por parte do equipo do goberno o resultado dese informe. Non se tivo constancia da súa petición, nin tampouco se notificou para traer de novo esa moción ao pleno. Ainda recalco, foi un acordo plenario que consta en acta que se iba a facer iso, e non se fixo. Decir que, bueno, que cada unha dos que estamos aquí que asuma a responsabilidade, que estime convinte de non levar a cabo ese acordo plenario. No anterior pleno pedíamos respeto pola conciliación, pedíamos empatía a hora de fixar plenos e comisións. Agora recordolles que tampouco cumprir os acordos plenarios simplemente porque plantexan a oposición non é de todo correcto. Isto mellor debería de facelo recapacitar na súa actitude por momentos, porque o mellor nós non somos tan malos como pensan, nin vos todos tan vos como predican. Gracias. Ales,
Pero, bueno, de todos xeitos, creo que do que non falamos, tío, é da parte do acordo da moción, no que instades a Deputación de Pontevedra que teña en conta a viabilidade destas propostas das que facedes nesta moción, que, como se expón neste documento, non teñen por que ser as únicas, poden ser perfectamente complementarias ou excluíntes con outras que se acorden coa única finalidade de eliminar os riscos xerados. Eu creo que vamos a estar de acordo todos e todas, o sea, estamos de acordo en instar a Deputación a que teña en consideración as vosas propostas, pero donde logo o que creo o equipo de goberno que deben ser consideracións a ter en conta por os equipos técnicos. Sumámonos á idea de elaborar un proxecto de mellora, de mantemento, de mellora da seguridade, porque pasaron 6 anos e evidentemente se precisa unha mellora nese carril bici, e eu creo que, como digo, vamos a estar de acordo. Eu a ese punto, e unha vez tratado no goberno, engadiría instar a Deputación a elaboración dun estudo técnico para a realización de melloras da seguridade, do mantemento e da conservación dese carril bici. Ao final é complementario que decides, vos pedides que se teña en conta un pouco que vos aportades, que supoño que o terán, pero nos o que creemos é que debe ser elaborado un estudio técnico para que propoñan eles, sexan eles, que aporten as solucións o que demandamos, que ao final é maior seguridade, mantemento e conservación. 6 anos xa ben o merece, non? Dito isto, as palabras ao resto de portavoces, ou si queredes procedemos directamente á votación. Pois, sí. Solo quería matizar unha cousa a nivel técnico. O manual, esta información está sacada do manual de recomendacións da DGT para o diseño de carriles bici, ¿vale? No momento que lo voy a leer simplemente, cuando existan bordillos de altura superior a los 0,5 centímetros, bueno, a los 0,05 metros, pues 0,05 metros, este resguardo será de 50 centímetros. Quiere decir que, como mínimo, la sección transversal tiene que tener 3 metros. Esto es, bueno, os lo puedo aportar para que veáis, para que miredes a necesidad de reformar ese carril bici precisamente para que se pon na proposta de mellorar a usabilidade. O que vostede quere incorporar, por suposto, ademais agradecemoslle que nos recolla esta iniciativa, que consideramos que en prol da seguridade vai a mellorar moito, porque constanos que co carril bici en sí, moita xente, vehículos, gracias a Dios ciclistas, non? Tuveron danos cuantiosos, roturas de llantas, de rodas, de dirección, de cárter, que de outra maneira non se hubieran producido. Bueno, pois alegrámonos de que sean receptivos desta iniciativa. A verdade é que a moción foi presentada hoxe, creo, non? Onte a noite, pero, bueno, foi vista por min hoxe. Non tiven tempo de estudiar a normativa, que seguramente incluso ten cambiado nestes 6 anos, seguramente. Non tiven tempo de facelo, pero, bueno, como decía, 6 anos son tempo suficiente para que, ademais, sempre o recoñecemos, que era unha obra perfectamente mellorable, e unha vez que traedes esta moción a pleno, eu recollo, o equipo de goberno recollo, e se estades de acordo en engadir a vosa petición o parágrafo que di concretamente instar a Deputación a elaboración dun estudo técnico para a realización de melloras de seguridade, mantemento e conservación do carril bici, pois o noso voto, dende logo, vai ser favorable. Verónica. Eu simplemente, bueno, recalcar o que xa dixo a alcaldesa, engadir ese punto, creo que ten que ser o persoal técnico da Deputación o que evalúe as necesidades tanto de mellora como de conservación como de mantemento dese carril bici.
E simplemente engadir, pois, bueno, que esta cronoloxía que fai o compañeiro do Partido Popular nos distintos plenos, pois, bueno, o Partido Socialista sempre estuvo de acordo nesa mellora, tanto estando na oposición como agora no goberno, co cal, pois, como decía a alcaldesa, vamos a estar totalmente de acordo a corporación. E, bueno, me alegro sobre todo de que creo que levamos todos os puntos por unanimidade. Neste último pleno do ano, pois, me parece... Será hora, Dali, que pasamos un ano moi duro que non temos moitas ganas de discutir. Me parece importante que salan moitos temas por unanimidade. O voto a favor, por suposto. Leemos entón os 2 puntos e procedemos á votación. Primeiro, instamos a excelentísima Deputación de Pontevedra que teña en conta a viabilidade destas propostas, que, como se expón neste documento, non ten por que ser as únicas, poden ser perfectamente complementarias ou excluíntes con outras que se acorden, coa única finalidade de limitar os riscos xerados. E segundo, instar a Deputación a elaboración dun estudo técnico para a realización de melloras da seguridade, mantemento e conservación do carril bici. Votos a favor? Unanimidade. E pasamos agora sí ao último dos apartados, rogos e preguntas. Comezamos polos rogos. Boas noites a todos. Boas noites aos veciños que nos están vendo a través dos diferentes medios. Ben, en nome do noso grupo quería facer un rogo, e xa que tamén hoxe se falou aquí de que se vai a proceder a colocación de novas placas nesa Rúa da Pedra e tamén no Parque Reña Aragonta, queremos solicitar que o Goberno nas placas que ali se coloquen, e o igual, e aquí quero insistir, o igual das que se van a colocar nos diferentes lugares, casas, vivendas, edificios do noso concello a través desa ordenación de numeración, este grupo solicita e roga que se faga única e exclusivamente co escudo oficial do noso concello, sen engadir o anagrama logotipo do concello, xa que será unha decisión, xa que será un ben que vai quedar durante moitísimos anos, e, polo tanto, o que queremos é que non se excluya a ninguén e que ninguén se sinta, pois, digamos, invadido na súa propiedade, é dicir, nas columnas das súas vivendas ou nas súas vivendas, con algo do que non se sinten representados. E simplemente lle solicito que fagan o mesmo que fixeron algúns dos que aquí estamos sentados na corporación cando estaban no goberno nas anteriores mandatos, e colocaron placas na Rúa Lagoela ou na Rúa Mártires de Sobredo ou na Rúa Rosalía de Castro, e que así se ve que claramente que só utilizaron o escudo oficial que nos representa a todos os acedenses. Por tanto, resumindo, o que rogamos é que nesas placas que se van a colocar nas vivendas se coloque só o escudo oficial do noso concello e non o escudo oficial e o anagrama do concello. Nada máis, gracias. Colles ese rogo, pero evidentemente a cuestión de diseño será unha decisión do goberno, e se incorporou, eu creo que con moi bo criterio, as dúas imaxes máis representativas deste concello, dende hai xa moitos anos o SC, que a nosa imaxe e, por suposto, o escudo que nos representa a todos, que ademais está sendo incluído en cada un, non só da cartelería, incluso en convites oficiais e todo tipo de na numeración, o deseño da numeración. E así seguiremos ca segunda fase, que será a remodelación das placas das rúas, que tamén incorporarán, como non podía ser de outro xeito, o escudo oficial. Mesmo así, recollo o rogo. Sí, por favor. Simplemente recollo o que vostede acaba de decir, o anagrama que nos representa e o escudo que nos representa a todos. É dicir, vostede acaba de decir que o anagrama é o anagrama do goberno e o escudo é o que representa a todos os acedenses. O dixo textualmente. Eu non vou polemizar sobre este aspecto, Santi, e ademais estou segurísima
de que os veciños e as veciñas seguramente nos darán un exemplo e tampouco van a polemizar sobre este aspecto. Estou convencida delo. Recollo o teu rogo e seguimos adiante co segundo dos rogos. Simplemente que en edificios oficiais, en propiedades e privadas, en decisións que van a quedar para moitos anos, consideramos que, como na vida non é todo para sempre, que non se malgasten os cartos en cousas que van a perdurar durante moito tempo e que non se utilice e non se coloquen logotipos que representan a unha parte dos acedenses e non a todos os acedenses. Recollo o rogo, non comparto todas esas apreciacións, pero recollo o rogo. Queda dito. Moi ben. Máis rogos? Bueno, hoxe tocoume, pero... solo quería comentar, é un robo, oral. Na comisión falamos da estrada da Bouzavedra que vais hacia Budiño. Falámolo o luns, non? Quero recordar. Sí. Hoxe está pior. Eu pasei por ali antes de vir ao pleno, Como está? Pero acabo o rogo e falámolo. Sí, vale. Eu que vos pido é que teñades en conta que a estrada non se pode manter así tanto tempo, que este de forma puntual, porque todos sabemos que as obras teñen algúns momentos de que invaden, que se estuvesen ben señalizadas entenderíase que poida haber máis terra na carretera, algunha valla, pero que levamos moito tempo, mes e medio, donde agora mismo diante da carpintería Teipe hai máis superficie de terra que de asfalto. E isto, pois, home, é peligroso. Non hai ningún tipo de salvo na fosa que están facendo para o bombeo que hai algún galibo ali, que de feito ao pasar a maquinaria está ahora todo cheo de terra. Creo que como mantenimento da estrada en sí, pois é competencia do Concello, creo que deberíamos esforzarnos un pouco máis para mellorar a situación desa estrada. A parte, é que non entendo, hai certos traballos que están rematados, pero o xabre está polo medio da carretera. Algúna medida terán que tomar. Era simplemente para que recollan ese robo. Gracias. Vale, queda recollido. Podría contestarte que atendendo ademais a petición que fixeches na comisión informativa do luns, comenteiche que falara xa con xerencia, que iban a regresar á obra e que estaban facendo, as melloras que eran pertinentes, porque as choivas e aparte non foron poucas estes días, arrastaron o xabre, a sinalización de que che dou a razón que era escasa, todo iso me consta que se mellorou. Eu nese mesmo día voltei a falar ca empresa, hoxe mesmo pola mañá falei ca empresa, colocaron iluminación e o vallado que caera estes días incluso co vento foi restituído. Dende a miña opinión, eu pasei por ali, dende logo se mellorou bastante, se sacou a terra, se solucionou ese problema e ademais falamos co propietario da carpintería, con Teipe, de as fochancas que se facían ali diante porque arrastraron as choivas ese xabre. Podría estar mellor, seguramente, eu tamén son moi exixente, pero que se mellorou dende logo e que estaremos atentos tamén porque é perigoso ser unha estrada de moito tránsito. Agradecincho o luns e volto a agradecercho ahora. Máis rogos? Debido a unha solicitude que se nos fixo directa e recentemente, este grupo solicita e roga que se recollan a través do Banco de Alimentos as mermas que teñen os supermercados deste municipio. Queda recollido. Máis? Algún rogo máis? Pois, se vos parece, entón, preguntas? Ben, hai uns decretos que están na convocatoria do Pleno, e hai un concreto se refere a pago de dúas facturas. Un é dunha factura que o concepto con suministro e instalación de barandilla na rúa Veterano Pérez Vidal por un importe de 4.000 euros. Para ser máis exactos, 3.993 euros. Curiosamente, unha barandilla metálica e a coloca unha empresa de construcción.
tamén un pouco curioso. Entón, queríamos ver onde se colocou esta barandilla. E despois, no mesmo decreto, tamén hai outra que teño aquí. Bordillos de Beirarrúa na Plaza do Concello, tamén da mesma empresa, por 14.700 euros. As dúas que obras son? Onde se Sí, a primeira contesto cheo, é a barandilla que hai na Venda Nova, pasar o bar, non sei como se chama o bar. Pasando o bar? San Jorge? Pasando o bar? Sí. Antes. Sí. Antes. Pero aí non é Pérez Vidal. Perdón? Aí non é Pérez Vidal. Sí, ainda é Pérez Vidal, ou polo menos así figura, non sei se aí un pouquiño máis abaixo, creo que un pouquiño máis abaixo. Creo que Pérez Vidal... En todo caso, Joaquín, a barandilla... Como para un Pérez Vidal chega a antigua casa agraria. A barandilla é esa. E esa. A barandilla é esa, e eu non lle vexo nada estrano en que unha empresa de construción faga traballos complementarios incluso de ramas que non teñen que ver con elas, o sea, non é a primeira vez. A barandilla iba suxeita en bloques de formigón, había un perigo claro de desnivel, porque pola parte de abaixo hai unha finca e unhas viñas, en unha solicitude da veciñanza da zona dende fai moito tempo instalouse unha barandilla con unha empresa de construción que fixo todo o traballo. Pero se é ese que a dice... reposición da Beirarrúa máis a soleira de formigón para que suxeitara a barandilla, que supoño que encargaría outra empresa, o sea... Ben, non sei, saben, a nos chamou a atención, como poñía Pérez Vidal, temos constancia que chega a antigua casa agraria, sí. Pero non aí donde me dice. Aí xe Altamira. Queda aclarado, non? Sí, preguntei tamén da outra, de Bordillos, concepto de Bordillos, Beirarrúa da Praza do Concello, 14.706 euros. Supoño o que pon o concepto, o arreglo que se fixo dos bordillos da plaza, todo por ese lateral. E a accesibilidade. Sí. Non sei cal é a dúbida. Non, donde é? Preguntei onde era. Na Plaza do Concello só hai unha, todo este lateral estuvo levantado, se levantou para arreglar os bordillos e a accesibilidade. Ben, respecto ao lumeado de Navidad, queríamos saber se o asume o Concello o 100% ou se subvenciona a parte as dúas asociacións de comerciantes existentes, que é a CISA máis a Asociación de Comerciantes Taberna Nova. E despois ti. Sí, contesto cheo. Bueno, como nos últimos anos, como se leva feito, o Concello asume todo o que é alumeado de edificios municipais, ademais de colocar arcos en todas as parroquias e das zonas humanizadas do casco urbano. Despois, por outro lado, a Asociación de Comerciantes, os comerciantes encárganse da colocación dos arcos. Xa o ano pasado e este ano a CISA conta, creo, que cunha subvención e eles cubren o gasto dese xeito, pero bueno, iso, o Concello faise cargo dos edificios municipais e do alumeado das zonas humanizadas e a CISA os comerciantes fanse cargo da colocación dos arcos. E a Taberna Nova, me dicías que tiña unha subvención a da CISA, e a Taberna Nova? Si non a solicitaron, sí. En canto ás asociacións de comerciantes, Alex é quen leva o alumeado, pero bueno, simplemente interveño eu por o tema das asociacións. Nas asociacións de comerciantes as dúas se lle explicou, non lembro agora en que reunión que mantiven con eles, pero xa fai meses, creo que incluso a principio de ano onde establecemos un pouco como se iba a traballar dende comercio, e se lle explicou ali polos membros da CISA, ademais a Asociación de Taberna Nova, que podían participar da subvención que le solicitan a través de outra entidade superior para as luces. Quedaron de poñerse en contacto entre eles porque só poden solicitar dende as asociacións. Ese trámite entre unha asociación e a outra, eu fixen ese enlace. Despois, pois, por suposto, as asociacións son libres de participar ou non participar.
engadir que sí que Taberna Nova se puso en contacto despois conmigo para mirar se custeábamos o que era pois o consumo máis o boletín de dar de alta e demais. Por suposto, igual que os outros anos, as peticións que chegaron a esta concellería, e constame que tamén a de Cultura, porque traballamos coordinadamente niso, atendéronse tanto dunha asociación como da outra, e engadir simplemente que, bueno, a CISA despois pola súa parte e por o que quixeron eles foi adornar pois os seus comercios de maneira unánime, e foi unha decisión e unha que tomaron eles pois na directiva, na asamblea, os socios e as socias desa asociación. Traballan con independencia unha da outra, nos permitimos, nos simplemente avalamos as dúas, o contacto é coas dúas do mesmo xeito, e despois cada quen pois decide que facer na súa parte. Nada máis, era simplemente iso. Máis preguntas? Santi? Non? Non hai máis preguntas? Primitivo mira ahora porque non se cree que acabemos tan cedo. Bueno, nada, último pleno, como decía, do ano. Un ano complexo para todos e todas. Pero bueno, seguimos aquí e supoño que iso xa é motivo de celebración. Vamos a aproveitar que seguramente sexa a última oportunidade de dirixirnos aos veciños e as veciñas para que, bueno, toda a corporación desexarlle felices festas e pedirlle o compromiso e esforzo que mantiveron ao longo de todo o ano, non? Que sigamos facendo as cousas con sentidiño, que os resultados sigan a ser os que son en canto á incidencia da pandemia, e que é importante que non baixemos a garda no Nadal, porque hai moitas maneiras de celebrar e moitas veces non ten que ser con cercanía. Creo que o máis importante é que este ano fagamos as cousas de outra maneira para o ano, precisamente que esteamos todos e todas e volver a celebralo xuntos e xuntas. Nada máis, de parte desta alcaldesa, seguro que Santi quere facer o mesmo, desexarvos felices festas. De parte do equipo de goberno, pois que teñades a mellores das festas posibles, que seguramente o vindeiro ano sexa mellor para todos e a todas, e ánimo, porque a pandemia, dende logo, que non vai ser ca nosas ganas de seguir traballando e cas nosas ganas de manter a ilusión porque todo volte á normalidade. Santi. Sí, gracias. Ben, quería aproveitar estes minutos pois para facer unha valoración e tamén mandar unha mensaxe a todos os veciños a través dos medios de comunicación que nos están escoitando, e tamén para que conste unha vez máis, como cada ano, na ata deste pleno, non? E quero, en primeiro lugar, permitídeme agradecerlle, sobre todo nos últimos meses, por motivos personales e tamén pois todo o que vivimos todos e cada un de nós, pois o agradecemento aos meus compañeiros de grupo municipal polo seu compromiso, polo seu traballo e sobre todo pola coherencia que mantuvemos sempre, a unión, e agradecervos especialmente o traballo dos últimos meses, pois que foi moito máis intenso que eu mesmo. Por lo tanto, moitísimas gracias a todos vos. Quero felicitar tamén en nome deste grupo as festas a todos os veciños e mandarvos un ánimo sentido, que todo pasará, e sobre todo que máis pronto que tarde veremos a luz con esa pois ansiada e esperada vacuna, que esperemos que sexa todo o efectivo que desexamos todos, e polo tanto que teñamos esperanza e sobre todo eso, moito ánimo, confianza, e non dudedes en que cando este a nosa disposición pois vos vacinedes, porque detrás de eso hai moitas persoas traballando durante moito tempo e que está científicamente probado. Será como un medicamento máis, que seguramente algunhas persoas tendrá algún efecto, pero estou convencido de que a gran maioría pois se verá beneficiado por esa vacuna. E simplemente, para rematar, coídense todos, coidémonos, felices festas a todos, e tamén pois decirlle aos membros da corporación que deamos exemplo con sentidiño e que seamos responsables, sentidiño e demos exemplo. Moi boas festas a todos e bo ano. Verónica.
Vale, eu, independentemente de que a alcaldesa se falou en nome do equipo de goberno, por suposto, totalmente de acordo con ela, gracias por trasladalo. Eu simplemente, pois, desexarlle boas festas a toda a veciñanza, nun ano moi complexo para todos, somos conscientes do esforzo non só que fan os gobernos nas distintas administracións que nos toca, pois, gobernar e xestionar nunha etapa de pandemia como esta que é difícil en todos os ámbitos, pero tamén sei que no eido persoal de moitas persoas pois isto tamén está causando a súa problemática e, por suposto, simplemente pois iso, que a pesar de estar nun momento complexo, que teñamos todas e todos ánimo, moito ánimo, boas festas e que o 2021 pois sexa moito mellor para todos e que salamos desta situación e volvamos a tan ansiada normalidade. Boas festas a todos e feliz 2021. Pois pouco máis. É a miña obriga pechar e vou pechar. A min trouxome algo positivo este ano. Bueno, trouxome moitas cousas, pero vou resaltar unha que debe ser pouco habitual. Eu quero agradecer ao Partido Popular o seu comportamento e o seu talante durante toda esta pandemia. Xa o fixen algunha vez e recoñecino públicamente e eu creo que cando as cousas se fan ben, e ademais é algo do que estou sumamente orgullosa, porque vendo outros espectáculos que se ven noutros niveis que se supón que deberían ter un pouquiño máis de coherencia e pensar no problema que estamos tendo e nas preocupacións da xente do día a día e non enzarzarse sin aportar e buscar solucións, eu creo que aquí fomos exemplares. Agradecervos o voso talante, o voso comportamento e que teñades boas festas tamén. Boas festas a todos e a todas.